Por iso é o que tenemos a continuación. Os máis pequenos do cole bailan ao ritmo dunha coñecida panxoliña americana, a que lle cambiamos a letra para facer un pouco nosa. E para que eles bailen, os nenos e nenas de segundo cantarán acompañados polo profe Fraga a guitarra. Todo un luxo, un grande guitarrista, uns grandes cantantes e un enorme